O 16 de setembro puñase en marcha un novo mapa de liñas, horarios e paradas do autobús urbano, un dos servizos esenciais do Concello e dos que maior incidencia ten na veciñanza. O servizo pasou de 33 liñas a 16, co obxectivo, segundo o propio executivo local, de optimizar e operativizar mellor os recursos para un axuste horario que permitise rematar cos incumprimentos nesta materia e para comunicar aquelas zonas e centros de interese que até entón permanecían illados. Desde o Grupo Municipal do BNG denuncian que a incertidume creada na veciñanza, a falta de diálogo co tecido social, a falta de información, a inexistencia de informes técnicos que avalarán a proposta, os cambios continuos antes e despois da entrada en vigor, unido a que non se fixe unha proba previa para detectar posibles disfuncións e, en consecuencia, facer os necesarios reaxustes, demostran que foi un absoluto fracaso. Aseguran que esta situación ten un único responsable, Gonzalo Pérez Jácome, quen asumiu en primeira persoa as modificacións e quen se empecinou en trocar a totalidade do mapa de liñas en lugar de axustar e correxir o mapa existente. O BNG pedirá no vindeiro pleno dotar o servizo de transporte público colectivo de viaxeiros aqueles barrios e núcleos poboacionais que, como consecuencia dos cambios introducidos o pasado 16 de setembro, perderon o mesmo, nomeadamente Peliquín. Urxen a convocatoria dunha reunión de traballo a que sexan citadas as portavocías dos grupos municipais, representantes de colectivos veciñais e representantes dos traballadores e traballadoras do servizo co obxectivo de avaliar a situación actual e acordar novas medidas correctoras de ser preciso. Se sinte aludido, pois, efectivamente...